One foot in front of the other. Padexando convídaos nesta edición a un percorrido pola historia olímpica dos nosos piragüistas. Para iso desprazámonos ata Lugo. Na cidade amurallada comezou todo. Un lucense colgouse en 1976 a primeira medalla nuns xogos pro piragüismo galego. Ese pioneiro non foi outro que Luis Gregorio Ramos Misioné. Era unos anos que España non conseguía nada a nivel internacional. Non había medallas, non había nin finales nos campeonatos do mundo en Olimpiadas. Na Olimpiada de Montreal íbamos como favoritos. E igual foi un pequeno fallo ir como favoritos porque éramos campeóns do mundo do ano anterior e despois estábamos ganando todas as regatas internacionais dese ano, do 1976. Igual aí, bueno, nos confiamos mucho e perdimos la medalla de oro por 26 milésimas. E depois aí surgiu o que é o piragüismo español. 4 anos máis tarde, en Moscú, Ramos Misioné volvería a subir a un podio olímpico tras acadar a terceira praza na final do K2. Seguimos polo Miño ata case a súa desembocadura e chegamos a Tui, unha vila que en 1984 viviu un antes e un despois. La calle número 6 van bien, van en las primeras posiciones, por la 9 se meten los franceses, Oyer Renault. La calle 1, los rumanos, arrastra a la 2 a los yugoslavos, recordemos que los yugoslavos son los campeones del mundo, los españoles en la calle 6 luchando por la tercera posición con Canadá y Francia. Ahí tenemos las dos primeras. Los Ángeles. Era todo inmenso, 18 anos, unha olimpiada, mirarte ali cos booms do deporte mundial. Míguez y Suárez va aumentando la tercera posición, se puede colar por el fondo Oyer y Renault. Atención, España va tercero, quedan apenas 15 metros para la llegada. España en tercera posición, primero ha sido Yugoslavia, segundo Rumania. España va a entrar en tercera posición, vamos a ver, ahí están Míguez y Suárez. Míguez y Suárez creemos que han sido terceros, vamos a tener que observar la repetición. Que fai un tudense nos Estados Unidos nun podio, ademais o primeiro español que lle puxeron unha medalla gañada en canoa, pois pode dicir, son eu, sínteste orgulloso, evidentemente. Eu recordo, por exemplo, que na retransmisión o locutor dixo, o gallego de Tui Pontevedra, meu povo, o sea, o está escoitando todo o mundo. Eso, pois para min, son cousas importantes. Míguez situou a súa localidade natal no mapa do deporte mundial. Acudiría a 2 xogos máis, Seúl 1988 e 4 anos máis tarde a Barcelona. Na súa despedida olímpica en 1992 compartiu selección cunha pioneira no piragüismo galego, a pontevedresa Ana María Penas. Eu recordo cando empecé no club, empezaba a falarse de Barcelona 92, eu decía, "Buah, eu non chego alá, onde vas 7 anos?" E veu a 92, e veu a 96, pero nunca vin unha meta así ao lonxe, eu ia o día ao día. Atlanta foi unha olimpiada que foi unha pasada. A regata saliu maravillosamente, remamos moi ben, moi soltas, moi confiadas. A chegada foi do segundo posto ao sexto, que foi o noso, todas en nada, que non sabíamos se habíamos quedado segundas, terceiras, cartas, o sea, claro, miramos o panel, estimos espera, porque hubo fotofinis e aún nos hicieron esperar un pouco. Cando vimos sextas dixemos, vaya, por Deus, teña que ser a sexta, pero moi orgullosas de estar aí con todo o mundo.
Gañadora de 9 medallas nos mundiais, Penas disputou os seus terceiros xogos en Sydney, onde pechou a súa etapa olímpica, ao igual que o seu marido José Manuel Crespo, unha kayakista e un canoísta que atoparon a recompensa aos seus adestramentos no río Lérez e que decidiron compartir moito máis que a súa paixón polo piragüismo. Nas dúas Olimpiadas que eu fun, estuvo miña muller ao meu lado. Que maior apoio que ese? Solo chegar a unha Olimpiada, o sea, saber que clasificaste, podes representar o teu país nunha Olimpiada, é o máis. Mira, fun a moitos campeonatos do mundo, pero a Olimpiada é moi distinto, sí, sona máis e todo, pero é moi distinto. Eu non fixen nada que non fixeran outros, pero o feito de que colguen aí unha imagen túa e poñan José Manuel Crespo, Olímpico Atlanta 96 e Sydney 2000, é moi bonito. O matrimonio Crespo-Penas soña co que o seu fillo, Pablo Crespo, bronce no último Mundial Júnior de Maratón, tamén goce dunha experiencia olímpica e, para seguir falando de parellas, ninguén mellor que David Mascato. Mira, rodillas solo, mantén. O grovense atopámolo no centro de fisioterapia que abriu coa súa muller, Teresa Portela. Sobre a auga, Mascato formou co seu veciño Alfredo Bea o que segue sendo o tándem máis laureado na historia da canoa galega. Pasou que tuvemos un diploma en cuarto puesto no 500 que penso que era o mellor resultado que podíamos obter nesa distancia. En Atenas tamén íbamos moi ben, con moitas opcións tamén de medalla, paso 2,5, tercer puesto, paso do 500 metros, tercer puesto, paso do 750, tercer puesto, e nos últimos 100 metros quedamos sétimos. Foi unha carreira moi igualada, pero viñémonos abaixo no final, pero démoslo todo. Digamos que o mellor momento da miña vida deportiva eu poñería dous, non? Conseguir ir aos Xogos Olímpicos e tamén, pois, xa por decirlo, cando quedei cuarto do mundo en 10.000, con grandísimos canoístas da miña época, por lo tanto, teño varios, non? Pero así, os que máis acadar a miña primeira Olimpiada e despois a medalla con David no C2 nun campeonato do mundo que foi a única que se acadou atado agora nunha modalidade olímpica daquela, nun campeonato do mundo en canoa doble. 4 veces olímpico, Bea acadou con Mascato a prata no Mundial do 2001, na antesala da explosión dunha xeración de ouro. Instalacións do Club do Mar Ría de Aldán, en Cangas do Morrazo. Aquí, entre piraguas, medraron 3 lendas a nivel autonómico, estatal e mundial. A imaxe de Carlos Pérez Rial, Perucho, cunha medalla colgada ao pescozo, converteuse en habitual na primeira década deste século. Subiu 8 veces ao podio dos campeonatos do mundo e a guinda puxoa nos Xogos de Pequín. Campeón olímpico, o máximo que pode aspirar calquer deportista. Eu tive a sorte de conseguir un K2 500 con Saúl Cravioto e foi unha alegría moi grande. Podes gañar 10 mundiais e só conocerte no teu entorno do teu deporte, pero podes quedar terceiro nunha Olimpiada e aí sí que xa che conoce todo o mundo, porque as Olimpiadas mírano todo o día. Do que supón triunfar nuns xogos, ninguén sabe máis en España que este portento da natureza. O mito, David Cal Figueroa, segue sendo deportista estatal con máis metais olímpicos. 5 en total, 1 ouro e 4 pratas. O de Aldán irrompeu en Atenas 2004 para cambiar a historia. Facía algo que me gustaba moito, que se me daba ben e tes un recoñecemento por iso. Non me poña nervioso, estaba moi tranquilo. Ao final, cando fas un traballo e sabes que puxeches todo o que podías poñer nos entrenos, sabes que só tes que chegar ali e demostralo. Había moitas posibilidades de conseguir o ouro e na primeira participación olímpica pois conseguín ese ouro.
Eu iso, neses momentos, era bastante inconsciente de toda a repercusión que tiña uns Xogos Olímpicos. Cando me din conta da repercusión que tivo foi cando cheguei aquí a Galicia, cando cheguei a España, que, bueno, tuve un recibimento moi bo. Son momentos moi bonitos, toda esa zona de enfrente ao ayuntamento chea de xente. A verdade é que, aínda que non era algo que me gustara, sí que che gustaba porque estaban toda a xente apoyándote a ti, entonces son momentos para recordar. 5 veces medallista en mundiais e abandeirado na cerimonia de inauguración de Pekín 2008, o infalible Cal optou por colgar a canoa un ano antes de Río 2016. A auga deixou de correr polas súas veas, pero non así polas da súa veciña, a gran raíña do piragüismo español. Teresa Portela camiña con paso firme cara a Tokio 2020. Serán os seus 6º xogos, unha cifra que ningunha outra deportista española alcanzou. A súa biografía é unha homenaxe á constancia. 5 veces diploma olímpico e tamén nai, a canguesa irá por todas o vindeiro verán en Xapón. Sí que é verdade que sempre me pasa o mismo. Acaban uns xogos, claro, o resto do mundo está pensando nos seguintes, e eu a min fanseme moi largos, non? O sea, moi longo pensar daqui a 4 anos. Pero sí que é verdade que o tempo pasa moi rápido e cando te das conta, o ano que ven, xa hai que clasificar no Campeonato do Mundo. Entonces, son moi consciente de que hai que traballar moito, hai que adestrar e aínda así moitas veces os resultados poden non chegar. Entonces, sei que está aí e teño nada en mente. Habrá que pensar no seguinte paso. 2 décadas ao máximo nivel e con 37 anos ven de sumar o seu 15º metal nos mundiais. A traxectoria olímpica que comezou en Sydney poríalle o broche cunha medalla en Tokio. Subir o podio en Xapón é unha meta que Teresa Portela comparte con máis padexeiros da nosa terra. A conta atrás para os vindeiros xogos atópase na recta final. O piragüismo galego goza dun momento doce e quere festexalo en Tokio. Nas últimas 4 citas olímpicas houbo algún padexeiro da nosa comunidade que pisou o caixón. O último, e subindo o chanzo máis alto, foi Cristian Toro. O viveirense tocou o ceo en Río, co ouro acadado na proba K2 500 metros xunto a Saúl Cravioto. Moitos consideraban os favoritos e o tándem formado polo lucense e o ilardense non fallou. Xuntos enroláronse no proxecto do K4 500 para Tokio, pero pasado verán Toro decidiu dar un paso ao lado e afastarse por uns meses da alta competición. Es que ahora mismo contamos con un nivel muy alto tanto en los K1 como en el K2, el K4 también, y España ahora mismo es una de las mejores potencias mundiales y así se está demostrando con los resultados. Ese barco que apunta ao máximo nas augas de Xapón continúa outro galego, Rodrigo Germade, o de Cangas, tampouco desbota a opción de participar no K2 500 con Marcos Cooper, unha parella que se proclamou campeón do mundo no 2017. A competencia entre os piragüistas masculinos é feroz para estar en Tokio. O cupo de España é de 6 kayakistas, polo que os responsables da federación terán que facer algún descarte de luxo. Germade é un valor seguro e acumula 4 medallas nos 3 últimos campeonatos do mundo. Para o cangués serían os seus segundos xogos, despois de ter obtido un diploma en Río. Ese 5º posto asinou no K4000 na compañía de outro galego, o tudense Óscar Carrera. Eu creo que ten de especial a dificultade que ten de poder ir a participar neles. Sabes que son cada 4 anos, que somente tes dúas oportunidades para poder clasificar unha embarcación. Toda a repercusión que conleva todo o que son os Xogos Olímpicos. Sabes que se te vas aos Xogos Olímpicos, sabes que vas a marcar o teu nome na historia do piragüismo. Obviamente quedome co 5º posto dos Xogos Olímpicos, non unha medalla, pero somente participar nuns Xogos Olímpicos é o soño de calquel deportista que compite a alto nivel. Ata agora repasamos os padexeiros da nosa comunidade que xa viviron algunha experiencia olímpica, unha nómina de luxo a que se queren incorporar novos e puxantes talentos.
O manancial do noso piragüismo parece inesgotable. Galicia posúe un nivel que non só é a envexa do resto de España, senón da maioría dos países do mundo. Non falamos de promesas, senón de realidades, como a de Carlos Arévalo. O betanceiro terá o vindeiro verán 26 anos e ten claro que chegou o momento de brillar nuns xogos. Dos de Río quedouse as portas, pero as dúas prazas que había correspondéronlle nada máis e nada menos que a Toro e a Cravioto. Hai uns meses, pola paréntese do de Viveiro, a Arévalo abríronse as portas do K4 500 e a súa aportación resultou clave para a prata acadada no Mundial polo conxunto español. Cambiamos de ría, pero non de embarcación. O K4 500 da selección conta entre as súas compoñentes cunha galega, a grovense Natalia García. Non me gusta centrarme moito no futuro, ir día a día, porque senón se me fai moitas veces moi largo. Ahora mesmo penso en que quero ir ao selectivo, intentar meterme no K4 e despois a partir de aí xa o que veña. Pero claro que me gustaría, supoño, como todos os deportistas. Indo padexada a padexada, Natalia segue o seu rumbo con destino a uns xogos. Tras varios anos loitando por entrar na embarcación cuádrupla, acabou conseguindo. A ese K4 500 escapouse o billete para Tokio no pasado Mundial, pero aos seus 25 anos adogrou de seguro que terá máis oportunidades. Da súa mesma xeración, dos nados en 1994, e outra das referencias actuais do piragüismo en Galicia. ¡Ale! Venga, salir atrás con la mano, Roy. Velocidad y equilibrados los hombros, eliminado, equilibrados arriba, ya está abajo. ¡Aget! ¡Stop! Roy Rodríguez, campeón de Europa e do mundo sub-23, aínda mantén a esperanza de gañarse a praza para Tokio. É unha misión altamente complicada, pero a calidade deste vigués non admite discusión. A súa especialidade é o K1 1000 metros. O Ayactudense está chamado a chegar uns xogos, o mesmo que acontece con Camila Morrison. Para min, Tokio, agora mesmo, na situación que estou, non é un obxectivo, é máis un soño. Que os soños tamén se poden facer realidade. Hai que traballar moito, é moi difícil, hai moi poucas posibilidades, pero sempre hai algunha pequena posibilidade e hai que traballar. No palmarés da estrela do náutico de Pontecesures sobresaen medallas internacionais na súa etapa sub-23 e resultados como quinto posto na final K2000 do Campeonato do Mundo Absoluto do 2019. Moi preto da vila de Morrison, a súa mesma ambición comparte a un paracanoísta. O piragüismo é un deporte olímpico, é o todo, é o top. O sea, eu creo que unha vez que estás aí xa estás na cima. En plan, incluso eu creo que sin ganar. En plan, ojalá que poida quedar o máis arriba posible se me clasifico, pero eu penso que solamente con participar, estar na liña de salida e poder chegar a ser competitivo, creo que xa é un paso moi grande ganado. En plan, eu creo que xa sería moi feliz. Adrián Mosquera non deixou de progresar dende que empezou a competir. O Rianxeiro, que pertence ao Náutico de Boiro, é o mellor paracanoísta da actualidade en Galicia. Así o avalan os resultados rubricados nas modalidades de KL3 200 e V1 200 metros. Tampouco hai dúbidas sobre a quen lle corresponde o futuro da canoa feminina. Ao potencial de Antía Jácome non se lle poden poñer límites. Este ano é o clasificatorio para os Xogos Olímpicos e a verdade é que estou moi nerviosa. Eu creo que podemos conseguir a plaza, pero temos que esforzarnos moito e traballar moito hasta que se cumpla este obxectivo. Nada en 1999, a padexeira da Escola de Piragüismo CIAE de Pontevedra xa tivo unha toma de contacto co escenario dos próximos xogos. No test olímpico celebrado en Tokio, participou nas probas C1 a 200 e na de C2 a 500. Neste ensayo tamén estivo a dupla do piragüismo pollo e ademais conseguiron subir o podio. ¡Eso es! ¡Vamos a ir los últimos!
Sergio Vallejo e Adrián Sieiro obtiveron o bronce na C2000, un resultado que reforza a súa moral de cara á clasificatoria olímpica do vindeiro mes de maio. Un soño, unha obsesión. Bueno, podese dicir tamén, pero a verdade é que tampouco. É un soño, así que nunca contaba a verdade exactamente con estar aí. Gústame que se fale de Tokio 2020, que bueno, é o meu principal soño, é o que quero chegar. Entón non me preocupa que me estén preguntando seguido sobre Tokio, porque é unha cousa que motívame, non? Entón gústame que me estén preguntando seguido por iso. A cifra de padexeiros galegos que van a acudir a Tokio aínda non se definiu. O que está garantido é que o noso piragüismo terá opcións de lograr algunha medalla por quinta vez consecutiva nuns xogos. Vayan preparándose porque o deporte olímpico por excelencia de Galicia promete emocións fortes no vindeiro verán.